A vendima xa está en marcha na denominación de orixe Rías Baixas. As condicións climatolóxicas adiantaron o seu arranque, previsto inicialmente para o mes de setembro. Iso si, o froito que se recolle está no seu punto exacto de maduración en un estado sanitario excelente. Que tal? Moi boa noite. Dende o sector vitícola apuntan que a deste ano pode ser unha vendima histórica. De seguido ampliamos esta información antes titulares. Pontevedra detecta un incremento de solicitudes para legalizar vivendas turísticas. O Concello recorda que na cidade están restrinxidas a baixos primeiros ou edificios completos. Máis dun terzo dos turistas que visitaron Galicia escolleron as Rías Baixas como destino. Sanxenxo sitúase como a vila favorita. Portodosón elaborará unha ordenanza para regular as visitas ao Castro de Baroña. En paralelo, o Concello traballa para mellorar a accesibilidade ao xacemento. Ribeira acollerá o 7 de setembro a 21 edición da Andaina 50K enmarcada na Liga Galega de Sendeirismo. Xa están pechadas as inscricións con 300 participantes. Estamos nas novas do día, comezamos. O avance da Marea Vermella obrigou a pechar 2 polígonos de bateas en Muros. Súmanse os máis de 20 onde xa se prohibiu a extracción do bivalvo ante a presenza de biotoxinas en niveis por riba dos límites legais establecidos. As rías de Vigo e Pontevedra permanecen pechadas na súa totalidade xunto coa zona de Camariñas. Pola contra, permanecen abertas 22 das 24 áreas de cultivo da Ría de Arousa, a excepción de 2 no Grove que tamén suspenderon esta semana a súa actividade. Tamén segue extraerse mexillón en todas as bateas da ría de Ares, Betanzos. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés defende a súa xestión no Centro de Saúde de Catoira. A dirección asegura que está a cumprir o compromiso asistencial de atención primaria adquirido cos veciños do concello. Afirman que os 2 médicos de familia do centro foron substituídos a través da fórmula de prolongación de xornada, xa que se trata da única disponible actualmente ante a ausencia de médicos de familia para efectuar substitucións. Así as cousas para a veciñanza, esta medida é insuficiente. En canto á actividade asistencial, dende o Servizo Galego de Saúde apuntan que durante a semana comprendida entre o luns 18 e o venres 22 de agosto, datas onde coincidiron as baixas das 2 facultativas tras as vacacións de ambas, atendéronse no Centro de Saúde catoirense 417 pacientes. Dese total, 264 foron atendidos polos 2 médicos de familia, fronte ás 226 persoas que aseguran dende a área sanitaria foron atendidas nese mesmo período de tempo do pasado ano 2024. Naquel momento, o Centro de Saúde dispoñía só dun médico de familia prestando asistencia de atención primaria. En canto ás vacacións do pediatra habitual, a Dirección de Pontevedra e o Salnés asegura que foi xestionada a súa substitución, polo que a poboación infantil de Catoira contou con atención específica. Pontevedra detecta un aumento na regulación de vivendas turísticas no centro histórico da cidade. A Comisión de Urbanismo constata que se incrementaron as solicitudes de información para legalizar a situación de vivendas de uso turístico que estaban a operar de xeito irregular. O concelleiro Alberto Ubiña recordou que en Pontevedra está limitada a proliferación de vivendas de uso turístico no centro histórico, quedando restringidas a baixos primeiros ou edificios completos. Dende entón é a Comisión de Seguimento do PEPRICA encargada de avaliar os expedientes relacionados. Oubiña atribuiu o incremento da legalización destas vivendas ao cruzamento de datos entre a Xunta e os concellos. Tamén o rexistro obrigatorio establecido polo Estado nas plataformas como Booking ou Airbnb, que fai preciso contar coa licenza municipal. Ademais, o edil de Urbanismo recordou que aínda que moitas vivendas estaban inscritas no rexistro da Xunta, non cumprían coa licenza municipal necesaria para desenvolver unha actividade económica. Malia que poida parecer que son
moitísimas non é iso, é que están saindo a luz as que estaban previamente funcionando de maneira irregular. Entendido que eles estaban inscritos no rexistro da Xunta e para iso eles valíalles, pero nós o que decimos é que non é, porque ao final tú o que precisas é, estás desenvolvendo unha actividade económica, un uso terciario. Ben, pois isto hai que regularizalo e tens que pagar como o que efectivamente estás facendo, e isto pois non se estaba cumprindo. Agora, pois, debido a este cruce de datos, parece que se están regularizando. Aínda quedan algunhas por facerse. O sector turístico das Rías Baixas continúa imbatible en Galicia. No mes de xullo, máis dun terzo dos turistas que visitaron territorio galego escolleron as Rías Baixas como destino, segundo datos da Deputación de Pontevedra. Ademais, durante o mes pasado rexistrouse un crecemento próximo ao 6%, tanto en visitantes totais como en turistas nacionais. De feito, chegaron máis de 61.000 turistas estranxeiros. Sanxenxo lidera o ranking de destinos con maior ocupación, co 70%, seguido do Grove e a cidade de Pontevedra. Precisamente na vila sanxenxina, o mes de xullo foi de récord. Acadáronse as 197.412 pernoctacións, segundo datos publicados polo Instituto Nacional de Estatística. É un 3,5% máis que o ano pasado no mesmo período. Este dato mantén a Sanxenxo como líder en pernoctacións en Galicia respecto doutros puntos turísticos como Santiago, que roldou as 163.000, a Coruña con case 121.000 e o Grove con preto de 58.000. Ademais, supoñen o 33,5% da provincia de Pontevedra e o 14,6% de todo o territorio galego. A nivel estatal, a vila do Salnés foi superada por outros destinos do norte como San Sebastián ou Bilbao. O director de Turismo de Galicia visitou esta mañá o centro de recepción de visitantes do Castro de Baroña, en Porto do Son. Alí puido coñecer as actuacións que ten previstas o Concello para favorecer a accesibilidade na contorna do xacemento, así como regular o fluxo de visitantes. Dende o mes de xuño pasaron polo centro de recepción de visitantes do Castro de Baroña unhas 11.000 persoas, das que se calcula que poden ser apenas un terzo das visitas que recibiu o xacemento no que vai de verán. Esta elevada afluencia levou o Concello a buscar fórmulas para regular as visitas, obxectivo que comparte con Turismo de Galicia, para evitar unha maior presión sobre os recursos patrimoniais máis emblemáticos da comunidade. Sacar unha ordenanza no Concello de Porto do Son para iso, para regular as visitas e ao mellor incluso non sei se voluntaria ou poñer unha tarifa para que todo o diñeiro que se recaude pois que sea todo invertido no mantenimiento, na conservación e seguir facendo traballos de arqueoloxía. Que moitos dos visitantes se extrañan que chegan aquí e non lle cobra nada e preguntan quanto vale a visita ao Castro de Baroña. Entonces, casi nos están pasándoles información do que debemos facer. E poder racionalizar pois moito máis as visitas, que agora, pois como estamos vendo nestes momentos, pois son totalmente libres e quizás pois bueno, sexa unha das contornas, como dicía antes, das máis visitadas de Galicia, que nos temos con constancia nas que non se regula a entrada e que probablemente haxa que regular, non porque vexamos que hai unha especial presión sobre o ben patrimonial, pero sí que entendemos que como cada vez hai máis visitantes, pois algo bo poder regular e racionalizar estas visitas. Hai visitas individuais, como estamos vendo agora en coches, pero tamén hai visitas colectivas que sí que son, ao mellor, presionan máis a esta contorna e pois nos sería pois probablemente esta a primeira zona na que Turismo de Galicia de algún xeito pois colaboraría co Concello para regular as visitas. Durante a visita do director de Turismo de Galicia, o alcalde presentoulle tamén o proxecto de mellora de accesibilidade na contorna do xacemento, que permita acceder ao miradoiro a persoas con mobilidade reducida. A rehabilitación do acceso está pendente do permiso de patrimonio. O camiño que temos de acceso ao Castro de Baroña pois é un camiño
bueno, pues como estaba antiguamente, e unha persona maior, ou unha persona con unha minusvalía non pode acceder. Xa non dicimos que acceda ao que o castro en sí, pero polo menos o primer mirador que temos para que podan desde aquí, desde a Oficina de Información, acercarse e contemplar o castro de Baroña. Estamos traballando, que xa tamén yo comentamos outro día ao Conselleiro de Cultura que estuvo por aquí, estamos traballando a ver se somos capaces de o rehabilitar a zona que nos autorice patrimonio, rehabilitar a zona ou que nos deixa facer unha pasarela de madeira ou dos materiales que eles nos autoricen para que a xente poda visitar polo menos ou contemplar o castro desde o mirador, non? En paralelo a estes proxectos, o Concello segue a traballar na conservación e posta en valor do xacemento despois de que nunha recente excavación quedara ao descoberto parte da muralla. A importancia de regular os fluxos de visitantes ven derivada do auxe do turismo en Galicia, que neste 2025 volveu bater récord de afluencia. A finais desta semana, a Xunta dará a coñecer os datos que apuntan a máis de 4 millóns de turistas contabilizados de xeito oficial no primeiro semestre do ano. É preciso regular os fluxos, cada vez hai máis visitantes. Nestes 7 primeiros meses do ano xa tivemos case 4 millóns de visitantes, sin contar os que se aloxaron en servizos turísticos distintos de hotéis, apartamentos e pensións. Este venres salirán os datos e vamos superar os 4 millóns, sen dúbida. É unha cifra ameirande de toda a historia do turismo de Galicia. Entón, desde a Xunta de Galicia e desde a Axencia de Turismo de Galicia, nomeadamente, estamos interesados en que as visitas aos entornos patrimoniais, como é o Castro de Baroña, cada vez sexan máis racionais e que cada vez poidan ser máis respetuosas ca contorna. Xa están rematadas as obras de reforma e mellora da eficiencia enerxética da Escola Infantil de Mosteiro, no Concello de Meis. Os traballos contaron cun orzamento de 467.000 euros, financiados pola Deputación de Pontevedra con cargo a 2 programas, PON 2030 e Mais Provincia. Todo unhas instalacións que reportan unha maior confortabilidade a todos os usuarios, con redistribución de espacios, esa mellora do que é da carpintería exterior, con medidas de aforro enerxéticas importantes, que provoca que estar nesta escola infantil de Meis sexa todavía moito mellor do que xa se viña a facer, e que vai, neste caso, en beneficio dos 39 nenos e nenas que hai neste momento de 0 a 3 anos. Cando te toca gobernar, como nos pasa neste momento a nós, tes que tomar decisións, e cando a Diputación saca este tipo de plans extraordinarios, tes que decidir onde invertilo. Nós teñamos claro a folla de ruta. Ahora me preguntaba o presidente o pabellón, no pasado, cando nos chegamos ao goberno, chovía dentro, decidimos utilizar un plan extraordinario para reformalo, e tamén teñamos claro que unha obra moi precisa era reformar esta escola infantil. Cando viñamos aquí de visita, veíamos que os nenos no verán morrían de calor, veríamos que no inverno facía moito frío, era moi difícil, ademais de costoso, quentalo, e teñamos claro que esa inversión tiña que ser nesta escola. A intervención xa rematada serviu para que o edificio sexa máis eficiente dende o punto de vista enerxético e que poida dar cabida ao maior número de prazas por medio da redistribución de espazos e a construción dunha aula máis na zona de gardería. As actuacións centráronse na renovación da envolvente do edificio coa inclusión de illamento térmico e na renovación da carpintería exterior. Por outra banda, procedeuse a climatización dos espazos con aerotermia e a produción de auga quente cun termo de bomba de calor, solucións que reducirán a pegada de carbono destas instalacións. Ademais da colaboración entre a Deputación e o Concello para facer realidade a mellora da Escola Infantil de Mosteiro, a Administración local recibirá da provincial este ano máis d'1 millón de euros a través dos plans da Deputación. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. O Executivo ribeirense vende proceder á finalización dos traballos de mellora da iluminación do parque periurbano de San Roque. A actuación levada a cabo nos últimos meses, atendendo unha demanda da propia veciñanza, supuxo un investimento de máis de 140.000 euros.
O alcalde Luis Pérez Barral achegouse esta mañá ao Parque Periurbano de San Roque para comprobar o resultado das obras levadas a cabo neste espazo nos últimos meses, que supuxeron a mellora da iluminación. Segundo el, a actuación, que contou cun investimento de máis de 140.000 euros, atende tamén a unha demanda da propia veciñanza, que viña solicitando esta mellora para o seu uso nos meses de inverno. Unha actuación amplamente demandada pola poboación, así nos lo fixo saber tamén en varias ocasións a propia veciñanza, tamén a través do formulario que habilitamos no Concello de Ribeira en xaneiro, se facía petición de melloras deste Parque Periurbano de San Roque e, por tanto, tamén o Goberno Municipal de Ribeira, recollendo esa demanda social que tiña a veciñanza de Ribeira, pois destinamos esa partida de 140.000 euros, grazas tamén a fondos europeos, para dotar de iluminación este Parque Periurbano. Dicir que esta actuación, pois ademais de ser moi demandada pola propia poboación, vai permitir o uso desta zona verde, de esparexemento, de ocio, nos meses máis lúgubres que son os de inverno. Con esta actuación, o Executivo ribeirense continúa coa súa liña de mellora da eficiencia enerxética. O ano pasado investíronse máis de 240.000 euros na instalación de paneis solares en edificios públicos, que terá continuidade nos próximos meses. Non é unha actuación illada no Concello de Ribeira, senón que supón unha mellora de eficiencia enerxética como as que levamos facendo nos últimos meses. Quero lembrar que xa o ano pasado fixemos un investimento de 240.000 euros en instalación de paneis solares en infraestructuras públicas e agora tamén este mes de agosto, a principios de setembro, vai dar comezo novas actuacións por importe de máis de 45.000 euros para dotar de novos paneis solares infraestructuras como, por exemplo, a Oficina de Información e Turismo ou, por exemplo, a Policía Local. O rexedor local sinalou ademais que esta actuación non é a única levada a cabo en San Roque, acometéndose tamén outros traballos de mantemento, co fin de ter este espazo nas mellores condicións posibles ao longo do ano. Esta non é a única actuación que estamos facendo no Parque Periurbano de San Roque, como acabo de dicir, este centro de interpretación tamén está sufrindo melloras, sobre todo no ámbito da impermeabilización para eliminarlle humidades, no illamento térmico, pero tamén o obradoiro de emprego que está traballando neste Parque Periurbano para mantelo en perfectas condicións ao longo de todo o ano e que a xente poida ter un espacio verde, coidado, mantido e que poida ser de uso e desfrute para calquera tipo de poboación. A Xunta de Galicia convoca os premios do Comercio Galego 2025 para recoñecer os profesionais do sector, uns galardóns cos que a Administración Autonómica busca tamén avanzar na competitividade do comercio no marco do Plan Estratégico. Os establecementos interesados en optar poderán presentar as súas candidaturas ata o vindeiro 26 de setembro. Esta segunda convocatoria, despois do éxito da convocatoria do ano pasado, unha convocatoria de premios con 5 categorías no que pretendemos poñer en valor as boas prácticas dentro do comercio local. Vimos de facer un plan estratégico de comercio que nos determina a importancia da cooperación interinstitucional, administracións, organismos, asociacións, todos xuntos a prol do comercio local, a importancia da dinamización, actividades de dinamización a prol do comercio local, e aquí está a EMPE, tamén está o Centro Comercial Aberto de Pontevedra Monumental, pero tamén a importancia, como non, da mellora da competitividade. O director xeral de Comercio e Consumo fixo este anuncio durante a visita que realizou en Pontevedra a 5 negocios beneficiarios das axudas pro impulso da innovación e sustentabilidade do comercio local e artesanal, dotadas este ano con case 4 millóns de euros. En concreto, o director xeral estivo en Juncal Alimentación, na xoiería Oliva Ouro, na xedería Stromboli e nas carnizarías JM Grumet e Macario Carniceiros. Todos eles forman parte dos 664 comercios de proximidade e 64 obradoiros inscritos no Rexistro Xeral de Artesanía de Galicia, que poderán impulsar a súa digitalización, innovación e sustentabilidade grazas ao apoio da Xunta. Estas 3 liñas da convocatoria enmárcase no Plan Estratégico do Comercio de Galicia 25-30 e, segundo Alén, buscan apoiar o sector na adaptación ás tendencias de consumo coa introdución de tecnoloxías que lles permitan conectar coas necesidades do cliente e mellorar a imaxe e os equipamentos dos establecementos. Tamén buscan avanzar no compromiso ambiental e na eficiencia.
Unha dúcia de empresas do Barbanza beneficiáronse este ano do PL Emprende Investimento impulsado pola Deputación da Coruña para favorecer a modernización e consolidación daqueles proxectos empresariais emprazados en municipios de menos de 10.000 habitantes. O obxectivo destas axudas, que en toda a provincia supuxeron un investimento próximo aos 10 millóns de euros, é financiar a adquisición de maquinaria, equipamento informático ou mobiliario. Na comarca Barbanza foron 12 as firmas beneficiadas, 4 en Outes, 3 en Muros e outras tantas na Pobra e 2 en Porto do Son. O importe total destas subvencións achegouse aos 150.000 euros. A Confraría de Aguiño beneficiouse este ano de máis de 160.000 euros o abeiro das distintas liñas de axudas convocadas pola Consellería do Mar. Estas subvencións materializáronse na mellora das condicións hixiénico-sanitarias da lonxa, así como nunha xestión máis eficiente dos recursos mariños, reforzando a sostibilidade da actividade pesqueira mediante a contratación de 4 vixilantes e unha asistencia técnica. Por outra banda, leváronse tamén a cabo traballos de recuperación dos substratuarios en bancos marisqueiros mediante remoción controlada. Estas iniciativas dan continuidade a outras iniciadas en campañas anteriores, como a recuperación do stock de ameixa babosa nas autorizacións do pósito ou a reforma da Casa do Mar, cun investimento de 200.000 euros. E xa lle lo contábamos o inicio deste informativo. A vendima xa está a pleno rendemento na denominación de orixe Rías Baixas en Martín Codax. As condicións meteorolóxicas adiantaron finalmente o inicio da recollida da uva, que está a entrar na adega cun excelente estado sanitario e cun bo equilibrio entre grao e acidez. Os traballos na cooperativa Cambadesa desenvolveránse de xeito progresivo, co obxectivo de completalos na primeira quincena de setembro. Todo fai pensar que estamos ante unha gran colleita. Os viñedos dos viticultores de Martín Codax xa bulen de actividade. A cooperativa Cambadesa comezou estes días a vendima. Este ano está sendo a vendima máis temperán desde que estamos aquí na adega, non? Tuvemos un mes de agosto cálido, incluso final de julio, levamos prácticamente 2 meses sin chover, e o que viña sendo unha viña, un ciclo máis ou menos como os dos últimos anos, estas últimas 4 ou 5 semanas, pois adiantouse, entonces, pois seguindo xa os muestreos a evolución da acidez e do agrado alcohólico, a uva está espectacular, está moi sana, está moi ben balanceada, acidez e grado, está moi sabrosa e témola que sacar pois no seu punto óptimo, que entendemos que é a partir de ahora. Os traballos de recollida comezaron esta semana coa selección das parcelas máis temperás. A uva vendimada nos primeiros días destinouse á elaboración de escumosos. Agora a adega continúa co monitoreo das parcelas para realizar a recollida no momento óptimo. Estamos dimensionados para, se o tempo ben complicado, poder sacalo prácticamente en 7-10 días. Non? Se o tempo está bo, o que facemos é unha vendimia un pouco máis alargada no tempo, esperando por estas parcelas que veñen un pouquinho máis atrasadas para que collelas no seu punto. Entonces o que facemos é, en vez dunha vendimia tan concentrada, un pouco máis alargada no tempo. De todos xeitos, empezando o 25 de agosto, prácticamente como empezamos, a mediados de setembro, pois pode que ser que quede algunha tema testimonial, pois un vindel, unha lecia, algunha cousiña puntual, pero en general a maior parte da colleita xa estará dentro. O que non preocupa é a chuvia anunciada para os vindeiros días. Realmente esta chuvia pois rehidrataría un pouquiño máis a uva, lavaría un pouquiño, pero realmente a uva neste momento tal como está san igual, non? Entonces non sería problema. Sería un problema se cerra, se ven un outono xa, non? Que puxera toda a semana a chover, pero en principio veñen 2-3 días de auga, se chegan a vir, porque realmente as previsións están tan variables, pois ben vida sea. E que a uva que se está a recoller está, apuntan dende Martín Codax, en perfecto estado sanitario. Mesmo a seca que sufrimos en agosto non deixou pegada no froito. O control de mildio a principio de campaña nos meses de maio e a principios de junio tuvemos aí un pequeno tal, pero despois xa nos meses de julio e agosto, cando deixou de chover, eses pequenos focos que pudo haber quedaron controlados e realmente é moi difícil encontrar unha viña que teña problemas sanitarios, non? Entonces eu desde que estou no oficio, pois creo que a campaña máis san e máis tranquila que levamos, non? Entonces, bueno, pois que os viticultores disfruten pois do traballo de todo o ano e agora toca sacar a colleita e a facer boviña. A cooperativa Cambadesa coincide coas predicións que apuntan que esta campaña será histórica.
A parroquia pobrense de Santa Cruz de Lesón celebrará as festas do Santísimo entre o 12 e o 16 de setembro. Ademais dos actos relixiosos, as celebracións contarán con numerosas actuacións musicais e actividades lúdicas pros nenos e mozos. Aínda coa resaca do Carme dos Pincheiros e como antesala do Nazareno, a Pobra terá outra cita festiva entre o 12 e o 16 de setembro. A parroquia de Santa Cruz de Lesón celebrará o Santísimo cun amplo programa de actividades durante 5 días. As festas de Santa Cruz están collendo cada ano máis xente, van collendo tamén un espacio no calendario festivo da Pobra do Caramiñal. Tamén coincide nunha boa época porque como sabedes, en julio e en agosto xa hai moitísimas actividades e hai moitísima xente no pueblo, e estas, ao ser en setembro, que xa é un mes un pouco máis baixo, tamén é unha atracción para que sigamos tendo un pouquiño de movimento o mes de setembro. O luns 15 terán continuidade os festexos coa celebración relixiosa na honra de San Roque, mentres que o martes concluirán coa xornada dedicada a San Xosé. Empezaríanos o día 12, o viernes, con concertos de Opendrín, o Colocón e o DJ Jalaico, como todos os anos, para a xuventud. O viernes máis ben é de... Polo sábado tendríanos unha especial sesión Bermú, patronizada por Fariña Bretal, que lo acordou ano pasado, pero non nos deu tempo poñelo no cartel. Estamos agradecidos, que colabora tamén, que é da aldea, mas ainda por encima participa nas festas con nós. Estou moi agradecido. Despois habería uns xogos ás 5 da tarde, ou ás 12, ás 5 da tarde, xogos populares para os nenos, como sempre, trofeos, medalliñas, para todos os nenos e nenas. Despois ás 6, aquel de pintacaras, e máis as colchonetas para os nenos. Pois a continuación ás 7 da tarde, sobre as 7 ou así, a mexilloada con empanada, como todos os anos. Pois habría un concerto de, como se chaman, Amores de Barra, e a continuación tamén o DJ. O día grande será o domingo 14 coa misa solemne e tradicional procesión na honra do Santísimo. Os días previos as actividades estarán destinadas principalmente a nenos e mozos, con gran presenza de música e gastronomía. Ribeira acollerá o domingo 7 de setembro a 21ª edición da Andaina 50K, enmarcada na Liga Galega de Sendeirismo. Na proba organizada polo Concello en colaboración coa Asociación de Veciños de Carreira, prevese unha participación dunhas 300 persoas. Esta mañá presentábase a 21ª edición da Andaina 50K Concello de Ribeira. A proba terá lugar o domingo 7 de setembro a partir das 9 da mañá. O percorrido consta de 2 bucles de 30 e 20 kilómetros respectivamente, con saída e chegada no Polideportivo da Fieiteira. A Andaina vai a contar con 2 bucles, un de 30 e outro de 20 aproximadamente. Vamos ao de 30, que será pola xornada de mañá, se poderá facer alrededor das 6 horas. Pois pasa polos paraxes así máis emblemáticos naturais de Ribeira, como pode ser as dunas de Corrubedo, e tamén por parroquias onde resalta un patrimonio como pode ser o Dolmen de Axeitos ou a Pedra das Cabras. Nunca se repite o mismo recorrido da Andaina dentro dun concello relativamente pequeno como é o de Ribeira, pero que temos que artellar en función dese punto neurálxico, por chamarlle dunha maneira, que é o complexo polideportivo da Fieiteira, e en función deso, artellamos estes 2 bucles, un de uns 30 km, outro duns 20. O deste ano que fixemos foi volver a recuperar unha subida mítica. Ribeira tampouco ten tantas subidas, Monte de San Alberto, Monte da Cidade, e o Monte Taume, un pouco tamén os Forcados, que, eses hai tempo que tampouco o pisamos, e precisamente é Taume o que recuperamos este ano despois de bastantes anos que non imos a esa zona. Un ano máis, a proba forma parte da Liga Galega de Sendeirismo. A Federación quere apoiar estas actividades, son importantes, especialmente en un ano que temos agora un problema moi importante co tema dos incendios, e que, hai actividades que se desenvolven en pistas de baloncesto ou en campos ou pistas de atletismo. Nós temos o monte como referencia, como nosa zona de xogo,
Bueno, pues este ano, por desgracia, temos en Galicia queimada e todos os arredores onde realizamos actividades de montaña pues está calcinada. As inscripcións xa están pechadas, cubríndose xa a estas alturas a falla de varias semanas para a disputa da proba, o número de prazas dispoñibles, un total de 300. Ata aquí chegou o noso informativo deste martes 26 de agosto. As novas do día volve mañá a Canal Rías Baixas a partires das 9:30 da noite. Sexan felices.